Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e xuntos imos a facer unha rutina sinxela e eficaz para manter o corpo en forma na casa. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Moi ben, como sempre, aquí estón, moi ben acompañado dos meus 4 alumnos favoritos. E aquí fai un pouco de frío, non? Menos mal que creo que a menopausia ainda me está respetando un pouco, pero sí que é verdade que ás veces súbense as calores, outras baixanse, e, bueno, polo menos facer exercicio axuda a regular. Bueno, antes non se falaba tanto da menopausia, digamos que era un tema que se falaba co médico e todo eso, pero sí que é verdade que cos cambios hormonais tamén hai unha pérdida de masa muscular, e para iso o exercicio está ben porque mantén o corpo en activo, e iso está ben a todas as idades. O exercicio é importante facelo sempre, pero se estás nun proceso de menopáusico é aínda máis importante porque vai te axudar a combatir ese desaxuste hormonal que teñen as mulleres, pero ademais é importante a nivel muscular porque vai te axudar a manter a masa muscular e tamén a masa da densidade ósea. Comezamos, como sempre, facendo un pouquiño de mobilidade articular, así que vamos a empezar polo pescozo e vamos ir a un lado suave e a outro, vale? Movendo suave, eso é... Como estades, nenos? Ben. Polo de agora, sí. Estupendos. E agora imos a mover arriba e abaixo, suave, eso é, sin estirar moito o pescozo hacia atrás, eso é, un pouquiño máis, e pasamos á zona dos ombreiros, aí dibuixamos círculos amplios, movendo os brazos, movendo esas extremidades superiores, cambiamos o sentido. Sabedes o que toca hoxe? Ui. Duro, seguro. Sudar. Préndenos. Xa nos meteches medo antes da clase, así que... Moi ben, imos agora á zona das cadeiras, entón, imos agora a eso, subimos perna, nun sentido, flexionando xeonllo, eso é, primeiro hacia un lado, cambiamos de perna, eso é, cambio sentido, neste caso fixo ao revés que antes. Ao revés. Están moi espabilados estes, Non me pasan unha. Como a ti. Moi ben, xuntamos xeonllos, mans encima deles e a dibuixar aí círculos, quentando un pouquiño o corpo para non mancarnos, intentamos non mancarnos sempre. Ben, pasamos os pulsos e nos cellos. Algúnha lesión últimamente? De momento non. Ben, eso é importante. Cambiamos, movemos ahora outro pé e cambiamos. E imos empezar co quecemento, señores. O que imos a facer ahora mismo é o agachamento, como a sempre, pés separados, anchura das cadeiras. Collemos e levamos o cu hacia atrás. Eso, como se estuviéramos nunha cadeira, como se nos sentáramos nunha cadeira, baixamos e soltamos ao subir. Apretamos os glúteos para non dañar a zona lumbar, o ombligo hacia dentro, eso é. Dúas últimas. Perfecto, moi ben. Ahora, imos a facer un exercicio que eu chamo péndulo porque parece un péndulo que é este movimento, vale? Cas pernas estiradas, imos separándolas do eixe do corpo, imos a un lado e outro. Aí, saltando, pegando brincos. Eso é. Eso, seguimos un pouquiño máis. Parecemos unhas bailarinas destas rusas. Sí, unhas bailarinas que bailamos mal, porque... Tú bailas así tamén, Silvia? Sí, cando... Na discoteca, baila. Sí, na discoteca moi alta hora da mañán, igual sí, pero... Moi ben, perfecto. Bueno, e iso agora imos ir a traballar a colchoneta, imos a facer o que chamamos o gato can, de acordo? Colocamos a nosa colchoneta. Ben, colocámonos en posición de cuadrupedia. Mans separadas a anchura dos ombreiros, os xeonllos separados a anchura das cadeiras. E aquí facemos como se estuviéramos, como fan os gatos cando están enfadados. Eso, sacamos o que ven sendo a columna hacia arriba, miramos hacia o ombligo e despois miro frente e empuxo o ombligo hacia o chan. 5 veces imos a facer. Miro hacia o ombligo
e o frente. Eso é. Vamos a darlle un poquinho de mobilidade aí á zona da columna. Temos que notar aí vértebra a vértebra como imos traballando. Este dá gustito. E unha última. Perfecto, moi ben. Recolle un poquinho atrás. Pódome imaginar, co calor que paso nas clases de Edi por tanto exercizo, creo que me podo facer unha idea de que che veña así de repente un calor. Supoño que facer deporte na menopausia é moi importante, tanto no antes como despois. Pero a min é un tema que, a verdad, prefiero non meterme aí nese terreo, porque igual meto a pata. Nas vosas casas, se tedes unha esterilla, unha colchoneta, algo que vos podades utilizar como superficie para non dañar os xeonllos, xeñal. Estamos listos? Estamos. Ben, o primeiro exercicio imos a facer as flexións, vale? O traballo de pectoral, traballo de ombreiros e de tríceps. O que imos a facer é... Ben, hai varias formas de facelo. Si podemos, cas pernas estendidas, as mans ímolas separar a altura dos ombreiros, pero formando un ángulo de 90 grados, vale? Vedes o cóbado e o peito no chan, as puntas dos pés tocando co chan. Si non podemos, así o que imos a facer é separar o peito do chan. Entón, si non podemos, cruzamos os pés e cos xeonllos facemos, elevamos, vale? Isto sería unha variante. Que cóstanos moito así, espera, que ainda non comemos, cóstanos moito así, acercamos un pouquiño máis os xeonllos hacia diante e baixamos levando o queixo hacia o chan e subo, vale? Facendo esa extensión do cóbado hacia arriba. Imos a comezar, imos a facer 10 repeticións, cada unha casa ao seu nivel, e comezamos máis aquí, collemos aire e soltamos a subir. Eso é. Baixo, apoio o peito e subo. 3. Vemos como o Anxo está facendo unha variante que é xa de nivel avanzado, que é con salto. Vai sobrado, rapaz, eh? Casi, casi. Eso é, moi ben, Estrella. Importante aí apretar tamén o ombligo hacia dentro para non dañar zona lumbar. O core que este ben activado. Quedan os 3, se non me equivoco. Isto non acaba máis, Se están pedindo papas. E última. Moi ben. Imos ahora a recoller hacia atrás. Relaxamos aí un pouquiño. Como estamos? Estamos. Eu xa creo que as vou facer Xa normal, está, mira, eu xa estou sudando tamén, Ahora, seguinte, que vai a facer normal? Eu penso que sí. Sí, chegou o peito, nunca mellor dito. Eu penso que Anxo pode aguantar as dúas series de flexións aí co máis uno que se pon el. Ten resistencia e adestra todos os días, co que eu penso que pode aguantar. Veña, pois entón, imos a facer ahora 5 máis, vale? Vémonos que estamos aí en forma. Colocamos na posición, e collemos aire, e subimos. Expulsa. Moi ben, Estrella. Non hai problema, cada un o seu ritmo. 3. Quédanos 2. E última. Moi ben. E quedamos nesta posición descansando uns segundiños, apoiamos a frente nas mans, relaxo uns segundos. Pois nas flexións, primeiro viñeme arriba e dixen, bueno, fago aquí 100 se fai falta. Pero despois dixen, bueno, as últimas fago as normal e chígame ben. Bueno, ao final cada un ten que mirar onde está o seu límite, non todos os días temos o mismo límite. Noemi xa me ten moito cariño, por eso para a próxima é inas de facer por ela. E o seguinte exercicio, mentre eles se relaxan, o seguinte exercicio é a táboa, vale? Imos intentar manter 30 segundos o corpo en alto, mantendo os antebrazos apoiados e as puntas dos pés. Todo o noso corpo recai. Temos que intentar repartilo, vale? As únicas superficies que van a estar tocando o chan son antebrazos e pés, pero intentamos repartir o peso do corpo. Moi importante que o cu non estea puntado hacia arriba e moito menos aí, que este dañándose a zona lumbar. Así que, preparámonos, apoiamos os cóbados debaixo dos sombreiros. Perfecto.
pernas ben estiradas, nas puntas dos pés, cando eu diga, subimos arriba e mantemos. Vamos alá. Arriba, mantemos aí a posición, imaginamos que somos unha táboa e aguantamos 30 segundos, importante a respiración, vale? Activamos aí o core, levamos ben o ombligo hacia dentro, activamos a zona escapular, eso é. Moi ben, notamos como va temblando o corpo, verdad? 5, 4, 3, 2, 1... Moi ben, moi bo traballo. Os as flexións foron autónomas. A primeira parte moi ben, pero a segunda decía así por aquí as costas que non, e dixen, vou parar, non vai a ser que faiga algo traca por aí, Bueno, as súas sesións ainda non tanto, pero na plancha, o que faga falta. E ben, vou aproveitar para ir explicando o seguinte exercicio mentres eles descansan un pouco. O que imos a facer é o escalador, vale? Que é o seguinte, seguimos traballando nunha posición parecida á de táboa, pero ora, imos apoiar as mans separadas a anchura dos ombreiros, os brazos completamente estendidos, manteño esta posición e ora o que vou a facer é levar o xeonllo hacia diante e intercambio. Unha e outra. Fixadevos na miña posición, como estou eu colocado, non estou co cu hacia arriba, nin ca pelvis aí hacia baixo, vale? Dibuxo unha liña recta e o que fago é diante e estendo, vale? Ben, preparámonos, estamos, Estrella? Ui, daquela maneira. E vamos a intentar facer 10 veces con cada perna na casa o que podamos, vale? Nos marcamos este reto e vámoslo a conseguir. Colocámonos e imos alá. Unha, e cambiando. Eso é. Cada un ao seu ritmo. Van dúas con cada perna. Moi ben, sí, señor. Eso é. E vos na casa como vades? Vamos con 8. Dúas máis. E última. Vale, xonllos o chan e relaxo atrás. Aí, xa notamos, mira como sudo, mira, enfócalle ben as caras que parecen tomates. Home, é que pos o escalador despois da táboa, ti tamén... Vamos, isto é cuestión de ir progresando, vale? Temos que ir intentando sempre superarnos un pouquiño máis, verdad, Estrella? Digo cho eu, pero a mí nada. O escalador quedou no campamento base. Teño que ter unhas verbas co Edi, porque non lle pedín escalar o Everest. Recoñezo que queda moi ben e ten que ser ten que mover moito músculo, moita perna, moito tal, pero a min atrancóuseme. Relaxo uns segundiños máis e imos ir a facer ahora a táboa lateral, vale? Ai, madre. Entón, agora o que imos a facer é colocámonos de lado. Ben, é igual que estábamos antes, pero en posición lateral, intentamos unha liña recta entre os pés e o ombreiro, e o que imos a facer é, apoiando o peso do corpo no antebrazo, no cóbado e no exterior do pé, imos a elevar a cadeira e manter aí. E se podemos, subimos o brazo arriba. Ben, se nos costa moitísimo isto, temos varias variantes. Unha é, coloco a perna flexionada arriba e apoio a planta do pé. Ou senón, tamén podo facer doblando a perna de abaixo, manteño arriba, vale? Hai moitas variantes para este exercicio, cada un adaptase ao que pode. Entón, imos intentar manternos arriba 30 segundiños, de acordo? Preparamos e arriba apretamos abdomen e manteño arriba, se podo, o braciño queda arriba e aguantamos aí, respirando, vale? Ombligo hacia dentro. Por esto de non morrer, non? O de respirar. Sí, e se non respiramos, morremos. Pensar en cousas bonitas. Eso é. 10 segundiños, ánimo, manteño aí arriba, manteño. Notamos como vai temblando o corpo. 3, 2, 1. Vale, baixamos. E imos ir preparándonos. Ahora toca o outro lado, vale? Que ben. Home, Isto se non quedamos descompensados. Claro, non podemos quedar con un corpo descompensado. Un lado moi forte e outro debilucho, non? Tanta táboa, tanta táboa. Veña, que podedes con este con moito máis.
Ben, colocámonos na posición, collemos aire e soltamos arriba. Manteño 30 segundinhos aquí. Eso é. Forza. Forza nesta zona toda dos oblicuos. Manteño aí a cadeira arriba. Manteño, eso é. Se non podemos, baixamos sin problema, vale? E respirando. Traballo de core. Eso é. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, moi ben. Sí, señor. E ahora sí, vamos a relaxar. Unha táboa lateral non me costou, vamos a ver. Aquí pro do fitness non son, pero ben, asumina bastante ben e creo que ben. A verdade é que me saleu moi mal, porque non a dou feito que lle queres. Quedou así un pouco estrabilillada, pero xa irá salindo, porque hai que coller as cosas con agarimo. E agora imos a descansar un pouco, que ven sendo a zona do core, e vamos a traballar un poquinho máis a zona das pernas, vale? Entón, agora, xa tal cual estábamos antes, xa empezamos deste lado, imos a elevar o brazo por encima da cabeza, apoyamos a cabeza no brazo, ben, imos a traballar ca perna que está arriba. Entón, o que imos a facer é a punta do pé, da perna que está arriba, mira hacia o teito, de acordo? Colocamos a man na cadeira e o que imos a facer é facer 10 elevacións de perna, primeiro deste lado, despois do seguinte lado, e vamos a repetir, vale? Entonces, collemos aire e solto arriba. E baixo. Eso é. Van 3. Manteño a cabeza apoyada. 5. 6. 7. 8. 9. E 10. Moi ben. Como vamos? Ben, non? Este mellor que a... Este mellor, xa o sei. Ben, agora imos a cambiar de lado. E xa é o último, vale? Seguro. Seguro, non che minto. Estresa, sabes que eu a ti non che minto. Ui, favoritismos. Ben, colocámonos liña recta, a punta do pé que mira hacia arriba, e collemos para activar a zona do glúteo, e subimos. 1, 2, 3, 4, axúdame, Estrella. 7. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Vamos a recoller atrás xa para pasar os estiramientos. Levamos o cuiño hacia atrás e recollemos aí. Bueno, sensacións, a ver, quero saber esas sensacións. Ui. Bueno, nin tan mal. Hoxe que un pouquiño durilla, non? Sí. Sí, bueno. Habrá días que nos coste máis, outros que nos coste menos. O importante é que cumplimos, sin excusas. Ben, ahora imos a levar, como sempre, o xeonllo hacia diante para estirar a zona dos glúteos. Aguantamos aí. E cambiamos de perna. Estamos tirando a zona dos glúteos. Perfecto. E agora, despaciño, imos a colocarnos de pé. Despacio. Imos a estirar aí os brazos, separamos as pernas. Imos ir hacia un lado, manteño aí. Aguanto. Imos ir hacia outro lado. Aguanto. Eso é. Volvemos ao centro. E aquí, xa para acabar un pouquiño suave hacia un lado. Cambiamos outro lado, suave.
Moi ben, moi bo traballo. Gracias un día máis por estar aí con nós en Pulso Activo. Recorda, mantén o corpo en movimento, sempre o vai agradecer. E lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí, señor. Un día máis cumplindo. Que cracks. Mañá non veño xa. Xe non te quero moito. Moi ben.